Cristo. Como que un Cristo? Sí, un e non tres. Que parece o xurado de Masterchef. Pero me tienes por dar ambiente. Bueno, a mellor son os irmáns. Que ir? Pero como para dar ambiente? Cristo na máis que houve un redentor. E non tiña irmáns, ademais. Pois serán os curmáns, son os curmáns, que... Non me diga vostede que... Sabe, eu non os conocía, e chegaron ali... Vostede nunca foi a unha boda onde lle apareceron 5 ou 6 curmáns que non conocía. Pois se pasou yo mismo. Vamos a ver, vamos a ver. Que? Ni irmáns, nin curmáns, nin nada de nada. 12 discípulos, un Cristo e sen enanitos do jardín. Eu para aquí sí que xa non Sen enanitos de jardín. Se puxeron por dar un pouco de... De que? Mira, De colorido? De colorido. Eu por aquí sí que xa non paso. Vostede o que quere é un fotógrafo de bodas. E eu son un artista. E isto é unha reinterpretación que fago eu. Así que a mí non me veña con estas. No, vamos a ver, vamos a ver. Que reinterpretación? Quero a última cea, con 12 apóstolos, un Cristo, e a ser posible, sin ese letreiro que pon ás 11 foliada. Cartel non lle gusta. No, non me gusta, non me gusta. Non veo aquel que pon ali queimada Cal. gratis. Cal. Aquel, queimada gratis. Me cago. Pero vamos a ver, pero isto que é? Isto que é? Por favor,